O PP de Ribadumia remitía onte un comunicado aos medios no que criticaba a recente viaxe do alcalde a México. Os populares sinalaban no seu escrito que a falla de compromiso e iniciativas para a acción política deixaba moito tempo libre ao alcalde para facer viaxes transoceánicos sen trascendencia para os veciños e que, segundo sospeitan, só serven para que o alcalde coñeza ao mundo e se distraia un pouco. Unhas declaracións que non gustaron a Castro Mougán, que en esta mañá se mostrou así de taxativo en canto a esta polémica. Primeiro, deixar claro que David Castro acudeu como representante da Mancomunidade do Salnés, non como alcalde de Ribadumia, e iso, é algo que é unha realidade. E segundo, que non se pode facer política, eu entendo que non se pode facer política utilizando ou desgastando a un concello e perxudicando a comarca. Pero a verdade que vou a ser bastante duro porque o teño que ser porque unha persona con experiencia, que supón que ten experiencia durante 14 anos, pois evidentemente non pode cometer o erro que cometeu. Por lo tanto, aquí tamén podemos decir que Salomé Peña nunca foi alcaldesa de Ribadumia, senón que estaba dirixida por unha persoa que neste caso era Rafael Ouzán, que era o presidente da Diputación, e, pois isto de alguna maneira ven a respaldar unha vez máis, digamos, este tipo de maneira de facer política. O propio presidente en funcións da Mancomunidade do Salnés, Gonzalo Durán, defendeu a presenza de Castro en México como representante da entidade. Ya en el tema político de Ribadumia, por supuesto, no entro, pero yo tengo por costumbre decir la verdad, gusto o no guste, y lo sabéis, y yo le pedí a David que fuese. Punto. Pasarse 24 horas sin dormir a la ida y 24 horas sin dormir a la vuelta, os aseguro que es un ejercicio muy duro, muy duro. Pero no es irse de vacaciones a Cancún, O sea que estuvieron haciendo un trabajo por todos, por los de Ribadumia, por los de Vilanova, por los concellos a los que fueron y por todos los concellos que no fueron también. ¿Vale? O equipo de goberno tilda de desafortunadas estas declaracións e consideran que Salomé Peña non é merecedora de ocupar un lugar na Mancomunidade do Salnés nin como representante do Partido Popular, nin moito menos do Concello de Ribadumia, e sinalan que son os responsables do Partido Popular Comarcal os que deberían tomar cartas xa que estas actitudes non axudan a facer comarca.